educación infantil dinos que aprendamos as crianzas a discriminar, pero non fala de discriminación desde un punto de vista adulto, porque como vamos a ensinar a discriminar aos rapaces se os adultos non saben discriminar? É dicir, non discriminan as cousas malas como as gasolineras que non deberían existir e deberíamos andar con placas solares nos coches por non discriminar as gasolineras e, sin embargo, discriminan os viandantes non deixándonos entrar nas autovías, estamos discriminados. Como vamos a ensinar a discriminar as crianzas se a sociedade discrimina de mala maneira? Entonces, esa discriminación que quere que les aprendamos as crianzas, como van a aprendela se non a ven no mundo dunha forma positiva? Se a discriminación vai contra as mulleres e non contra o machismo, e a discriminación vai contra os peatóns e non vai contra os automóviles. É dicir, estánse discriminando casas pequenas para construir edificios. Esa realmente é a discriminación que van a aprender as crianzas, porque van a aprender máis da sociedade, do entorno, do que lles diga ningún educador. Entón, penso que esa discriminación sobra na educación infantil, e onde falla é na educación social, porque a sociedade a que está a discriminar. Sin embargo, as crianzas, os pequenos e pequenas, son incapaces de discriminar por moito que lles queramos ensinar, o único que facemos é tolealos. Eso non vai ser bo de cara ao futuro. Sin embargo, na educación social, os educadores e educadoras sociais sí que deberían saber discriminar e distinguir que a quen teñen que discriminar son as entidades bancarias que están abusando dos consumidores con cuotas excesivas de servizos que moitas veces os venden como gratuitos e logo os cobran. Eso sí que é discriminable, porque é un engano, é a corrupción, é o que deberíamos discriminar. Pero persoas maiores, é imposible que unha pequena entenda eses conceptos, sendo menor de 6 anos, aínda non ten unha psicología feita para distinguir entre o ben e o mal. O único que teñen que facer as crianzas tan pequenas é xogar, aprender xogando e aprender a centrar a educación infantil. Sí que se poden distinguir para nenos menores de 6 anos e nenas cativas tamén, pois cousas como a linguaxe grupal, que é unha cousa ao revés que a discriminación, unha cousa que nos une e que non nos separa, unha cousa que nos fai iguales e que non nos distingue, porque tanta distinción o que vai causar no futuro é que os nenos e as nenas aínda vayan estar máis aislados que estamos nós hoxe en día, máis separados por tecnoloxías que sí que nos discriminan e que deberíamos discriminalas nós e non ser discriminados por elas. Entonces, eso de xogar é fácil para os rapaces. Sin embargo, para os adultos, xogar é unha cousa que require de normas ou require de conceptos que os nenos e nenos non van entender. Por eso é bo que xoguen entre eles e deixales que inventen as súas propias mecánicas, dinámicas, máis alá das normas que nos limitan. Porque non porque nos esteamos limitados temos que limitar as cativas e os cativos, que máis que o futuro dos nenos pequenos e pequenas é unha cousa moi importante na psicología humana, porque esos primeiros anos de vida van a ser a base do resto de toda a súa existencia e vai a definir os cánones e as características principais da súa forma de ser, de actuar e de vivir durante o resto das súas vidas. Entón temos que centrarnos que cada nena ou neno é un mundo, un gran mundo que está medrando e se decata de todo. Todo o sinte, todo pode percibilo, aínda que non o entenda.
o que non quita que poda aprender delo nun futuro. Sen embargo, se queremos ensinarles cousas nocivas, dicindo que o mundo, para prepararos para o mundo, porque o mundo está moi mal, o único que vamos conseguir é que sintan ese mal como algo normal, que o distingan, pero que non o eviten. Entón, mellor que discriminar sería ensinarles a evitar ese mal. Xa teríamos que cambiar conceptos no temario da educación infantil, se o vemos así. Algo tamén centrarnos na cultura, porque a cultura é algo moi importante que tamén todos percibimos, aínda que non de primeira mão, si en un mundo imaginario onde viven os nenos e as nenas, que no fondo nese mundo vamos vivir todas as persoas tamén adultas e conservamos a imaginación. Por eso é importante a educación infantil en todas as nenas e nenos e non só